un soño hecho realidad. Esta é a mellor definición do que se viviu hoxe nesta zona de Xogos, porque tras moitos anos de reivindicacións, o Parque Médico Ballina é xa unha realidade. Unha tirolina, un pórtico de randeiras e un bambán con forma de cesto son algúns dos elementos que forman esta zona de Xogos. Un espazo de case 1.200 metros cadrados, onde tamén hai oco para descansar. É un parque que foi falado cos veciños, que foi consensuado desde o primeiro momento, tanto que hai modificacións incluso sobre o proxecto orixinal. Por exemplo, non había inicialmente unha fonte, hoxe temos unha fonte instalada, non había árbores previstas, temos 2 árbores iniciais na entrada e nos próximos meses toda esta faixa que vemos máis próxima á cidade será tamén plantada cunha liña de árbores para dar sombra e para evitar a calor que hoxe, por exemplo, estamos padecendo aquí neste recinto. En definitiva, bueno, foi un proxecto vivo que foi falado cos veciños e veciñas e que se foi modificando tamén en función das súas demandas. Este parque ten o compromiso do goberno municipal de ser accesible tamén para persoas con este tipo de diversidade funcional e tamén nas próximas semanas terá a sinaléctica do parque, estará tamén disponible en braille para que as persoas invidentes podan utilizalo con absoluta normalidade e con plena accesibilidade. E como non podía ser de outro xeito tras anos esperando, os máis pequenos están encantados con este novo parque. Me gusta mucho, hay mucho espacio para correr y para jugar y los columpios, bueno, están bastante bien. Tenía muchas ganas como de ya entrar, cada vez que lo veíamos tantas veces, pues esperar y todo, y entonces me parece muy guay. Me encanta el parque porque tiene muchas cosas, pero lo que no sé es por qué hay pocos niños el primer día de la inauguración. Unha alegría que tamén se estendeu aos máis maiores. Os veciños de Médico Ballina agradecen o traballo realizado por parte da Concellería de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural, pero reclaman maior atención por parte do resto da corporación. Es lo que queríamos, y lo que queríamos ya lo tenemos. Tened en cuenta que aquí hemos peleado hasta en los plenos, quitándonos la palabra, no dejándonos hablar. El alcalde no nos ha hecho ni puñetero caso en 8 años que venimos pidiendo el parque, hasta que por fin, yo tengo los papeles además de la concesión de ADI, lo dio ADI, lo concedió 75 años el ayuntamiento y no se puso en movimiento, porque hay un concejal, y yo os digo el nombre, es Bará, que llegó en 2016 y nos dijo que a final de año estaría hecho el parque. Mentira, mentira y mentira.